Imos ca información deportiva. Resultados de todas as cores nunha segunda futcal marcada polos derbis comarcais. O Oleiros caeu na casa do Aguiño, pero mantén o liderado do grupo. A 10ª xornada da segunda futgal estivo cargada de derbis barbanzáns e só un acabou en táboas. A sorpresa da fin de semana viuse no campo da Tasca, onde o Xuventud Aguiño deu a badalada e derrotou o líder do grupo 1, Santiago, o Atlético Oleiros. Sen embargo, o dominio foi visitante e o Oleiros tomou a dianteira no minuto 7 grazas ao gol de Julio San Pedro. Antes de cumprirse a media hora de xogo, os aguiñenses puxeron as táboas co tanto que levou a firma de Iago Lorenzo, 1-1 que ilusiona o marcador ao descanso. O paso por vestiario sentou mellor os locais, que deron a volta ao marcador co acerto de José Fernández no 52, o que se sumou Pablo Alfonso para colocar o 3-1. O Atlético Oleiros intentou acortar diferenzas, pero só veu portería no engadido, co 3-2 anotado por Carlos Mariño. Derrotado os ribeirenses, que se manteñen líderes do grupo, mentres que o Aguiño pasa a ocupar o 10º posto. O Arte superou ao Cruído no Llave nun derbi que se decidiu nos minutos finais. O anexo da Fieiteira tivo que esperar o minuto 26 para festexar o primeiro tanto local, obra de Alejandro Pérez, para poñer por diante os artistas, mínima vantaxe co que se consumiron os primeiros 45 minutos. O Artes quedouse cun menos no minuto 67 pola expulsión por dobre amarela de Bruno Rebelo, superioridade que aproveitou o filial noiés para igualar no minuto 69. As táboas reinaron no resto do choque, pero nos minutos finais o Noia quedouse con 10 pola dobre amarela de Andrés Buján, e no 91 o Artes non perdoou para facer o que sería o definitivo 2-1. Os ribeirenses son cuartos e o Cruído 13º. O Taragoña e o Lesende vironse as caras da lomba e neste derbi non houbo gañador nin perdedor. Os locais tiveron unha rienda de 2 goles grazas ás dianas de Alessandro Ramos e Mateo Alonso, que marcaron no 12 e no 38, pero os amiáns acordaron distancias no 45+1 dende o punto de penalti e igualaron as cousas no 64 co gol de Damián Filgueira. Reparto de puntos que deixa o Lesende 8º e o Taragoña 9º. O Porto do Son e o Sporting Lampón enfrontáronse no Emilio García e os 3 puntos foron para Boiro. Os visitantes puxéronse por diante no 8 co gol de Manuel Castro, que repetiu no 35 para poñer o 0-2. No 51, Ángel Piñeiro fixo o 1-2 que xa non se volvería a mover. O Porto do Son é 11º e o Lampón 14º. Mentres que o Xuño é penúltimo logo de caer por 4-3 co Milladoiro. Os onenses puxéronse por diante, pero o Milladoiro deulle a volta ao marcador. No 75, o Xuño igualou co 3-3, pero os locais deixaron o triunfo na casa no 84 e dende o punto de penalti.